Terzi comezou en 1983 e comezou pensando en distribuir produtos de descanso. Nós utilizamos os mellores materiais, os materiales que dan un confort diferenciado, unha maneira de que o corpo humano, que eu sempre digo que o colchón é o zapato da nosa columna. Entonces, para que non che aprete, para que che quede cómodo, o ideal é buscar ese colchón que che dé a máxima comodidade. E nós temos diferenciarnos dos demais porque, aparte de utilizar os mellores materiais, utilizamos temos as maiores certificacións do mercado, entre elas está o Galicia Calidade, o noso sello. O que buscamos é un descanso moi personalizado. Buscar nosos colchóns, ningún colchón ten a mesma tumbada, e chamamos a mesma acollida que os outros utilizamos, desde colchóns moi firmes a colchóns moi suaves. Entonces, cada un elixe o que mellor lle queda a cada corpo, ou falamos do zapato, o máis adaptable. Eu creo que elevar Galicia por aí, para mí, eu creo que é un valor engadido. De hecho, somos os únicos que o poseemos, iso para nós é un orgullo.